Elena Villar Janeiro e Kiko da Silva. Eles serán os dous homenaxeados na vindeira edición do Salón do Libro. Esta escritora, que naceu en Becerra hai 79 anos, dedicou a súa vida ás letras. Docente de profesión, poeta, narradora, articulista e dende 2017 membro da Real Academia Galega. Comezou a escribir literatura infantil polos seus fillos, pero rapidamente quedou namorada deste xénero. Esta é unha honra coa que eu non contaba nin esperaba, porque nunca esperei nin busquei nada. Funme metendo nesto de escribir literatura infantil, como en casi todas as cousas, por necesidade. Casi acabei sendo o que non pensaba ser, non pude ser o que quería, que era cantante, e polo tanto vinme cunha nena nos brazos, un bebé nos brazos, a que quería cantarlle a nainas ou a rolos, que me gusta máis a palabra. E a esa nena, para esa nena tiña poemas preciosos de Joana de Ibarború, os de Natacha. Nesta edición, a organización do Salón do Libro quere poñer en valor tamén o traballo dos ilustradores, e que mellor que el para recibir esta homenaxe. Director e fundador da Escola Garaxe Hermético e impulsor de revistas como Retranca ou B de Banda. Eu aspiro a conseguir o que a súa xeración conseguiu para a miña, que foi sementar a paixón polo galego, a paixón pola literatura e a paixón por ensinar aos demais. Eu creo que iso é fundamental. Kiko da Silva quiso aproveitar esta rolda de prensa para reivindicar o papel dos autores na industria editorial. Un libro de 15 euros, ilustrado e escrito, cada autor cobra 0,75 euros desos 15. 0,75. É unha auténtica ruína. Ou conseguimos que o país faga cambios suficientes para que os autores podamos crear en dignidade, ou senón non vamos a ter cultura e non vamos a ter novas xeracións que se queran dedicar a ela. Elena Villar Janeiro e Kiko da Silva serán homenaxeados na vindeira edición do Salón do Libro, unha edición que se desenvolverá entre o 6 e o 27 de marzo e que contará con Italia como país convidado.